Buenas tardes a todos. También para mí una alegría estar de nuevo acá en esta sala, na Nova Acrópole de Oeiras. Y debo decir que estoy muy grato porque cuando a pintora desta exposición, Françoise Tercero, que é a fundadora, membro fundador e agora a fundadora do país en 1979, de Nova Acrópole, fez a exposición, ela me disse que quería facer textos, como eran textos mitológicos, quería facer algunos textos asociados aos cuadros, e fiquei muito feliz e comecei a facer, e na medida que ia facendo ia outro quadro máis, e outro quadro máis, e outro quadro máis, ia subindo o número de cuadros, e finalmente ficou tal como está agora. E creo que o primeiro foi precisamente o Samudra Mantana, o batir do Océano de Leite. Nunca imaginei que ia ter a oportunidade depois de falar, aplicando, pues, durante o tempo que estivemos, unha hora máis ou menos, aplicando diferentes elementos do simbolismo que aparecen no cuadro. O Samudra Mantana, o batir do Océano de Leite, é unha das cenas mitológicas máis importantes da religión indiana. Aparece representado na arte profusamente e algumas veces de forma quase increíble. Por exemplo, en Angkor Wat ten panéis de corredores enteros de máis de 30 metros con a representación de unha das representacións centrais máis importantes que hai. Nós na Nova Acrópole vamos facer o ano próximo, creo que unha viaxe en 2026, o seguinte, e oxalá teñamos a oportunidade de ver todas as cenas da mitoloxía hindú, o Ramayana, Mahabharata e moitos outros, ver un pouco representadas lá, porque eso ten que ser un tesoro dos tesoros. E esta cena é unha cena importante, moito importante. Chama a atención que aparece repetida a veces. Para preparar esta charla estive a rever o texto original tal y como aparece no Ramayana, aparece no Mahabharata e aparece no Vishnu Purana, onde aparece, son os textos sagrados da India. Alguns deles forman parte do quinto Veda, o Ramayana, e o Mahabharata, o chamado quinto Veda, e o Vishnu Purana é un dos Puranas, un dos tratados mitológicos antigos, que é o que significa Purana, que son, este está dedicado na íntegra a Vishnu, mas son quase 1000 páginas dedicadas a Vishnu, e unha das cenas é precisamente como nace a súa contraparte, que é Lakshmi, que é a deusa do amor, a deusa Venus, como nace da espuma do bater do Océano de Leite. Estas cenas, como todas as cenas das religións antigas que aparecen nos seus textos, ten moitas interpretacións. E, como diz Blavatsky na Doctrina Secreta, expor o verdadeiro significado das 14 ratnas. As ratnas son as joias, que o que aparece lá non son chamados ratnas, joias, son as grandes joias que aparecen nese acto fundacional, vamos a chamar. O significado das 14 ratnas se dá exclusivamente na última iniciación. O sea, que o significado real de que se está a falar lá, detalle a detalle, cada un dos elementos que surgen, as armas mágicas, os upadis, os vehículos dos deuses, vamos a ver depois, etcétera, etcétera, a propia deusa Lakshmi, son elementos cuyo significado esotérico se daba a instrução en grados moito elevados dentro das escolas iniciáticas. De todos modos, nós vamos a tentar facer algumas conjeturas por filosofía comparada, por simbolismo en geral, por explicacións por veces de Blavatsky ou de outros. Entao, por propia atenção e reflexão, poden surgir algúns significados que son de interés, e cando nos saibamos o significado derradeiro, matemático, esotérico, podemos movernos con significados filosóficos e alegóricos que nos poden ser moito úteis. Cando eu fiz o texto, que quero lembrar que foi o primeiro, o texto de Samudra Mantana, fiz unha serie de reflexiones que chegaron no momento, non tiña pensado nelas. Me pasa moitas veces, cando escribo moitas veces
comenzó a decir cosas que yo pensé que no sabía y de repente comienzan a salir naturalmente. Y una de las que até me llegó a impresionar es en qué medida o Samudra Mantana es una escena mitológica, o sea, una sucesión de símbolos, una alegoría, más como una fotografía, una escena, que tiene que ver con la cosmogonía, tiene que ver con el nacimiento de, en este caso, la deusa do amor, vamos a ver después su significado, mas también que es un acto que se evoca en la propia alma humana. O sea, o Samudra Mantana es un acto que existe en la alma humana. O sea, esa luta o esa tensao originada entre os deuses dentro de nós e as forzas titánicas ou asuras dentro de nós, e en que medida eso é necesario para que surja a conciencia. Si no a luta, no a mérito, si no a mérito, a conciencia non ten sentido. O sea, a sabiduría, en todas as escolas de filosofía se dicía que a sabiduría era unha conquista do mérito. Non é otorgada por ninguén, e se é otorgada por mérito. O sea que, en que medida há unha luta interior, unha tensa ao interior, unha potencia interior, onde en certo modo están implicados todo o que existe dentro do escenario da alma humana, que evoca un momento da natureza que sería o nacimento de Venus. E vamos a falar tamén de isto e vamos a facer comparacións con algunhas religiosas. O que vemos basicamente, para ver o cuadro e depois voy a por un vídeo que é muito divertido, o que vemos basicamente é unha serpente gigante como un dragón, están a ver aí, con muchas cabezas. Esa serpente é Ananta no Mahabharata e é Vasuki, a reina das serpentes, nos outros textos. É curioso porque no Mahabharata, que debe ser a versión máis antiga, algunos nombres son diferentes. Por exemplo, a tartaruga é a reina das tartarugas, non é o avatar Vishnu convertido en tartaruga. Más ben, son apreciacións eruditas que non son de, pueden ser de interés quizás para un artigo, mas non para unha charla, mas há pequenas diferencias. Mas en todo caso, a reina das serpentes, si Ananta é a serpente da eternidade, é o que significa Ananta, a serpente eterna. Si Vasuki é a reina das serpentes, das nagas, son as serpentes, o sea, os deuses serpentes, non se refere a serpentes físicas, se refere aos deuses serpentes que viven no fundo do mar, que guardan os tesoros, que guardan o coñecimento. Entón, unha serpente, además aparece de moitas cabezas, como aquela que está asociada, como aquela que sirve aí a Ananta, ¿no? Aquela que sirve de leito a Vishnu. Vishnu é o deus máis importante, aquí aparece como rei. Vishnu é o deus que conserva a vida nas diferentes crisis que a vida universal ten. Se presenta a Vishnu para conservar a vida. O propio nome de Vishnu significa ben da raíz Vish, que significa entrar, penetrar, e é a vida que penetra Vishvarupa, a vida que penetra en todas as formas, que entra en todos os moldes, e que, porque na realidad a vida é uma, e os seres vivos son vivos porque a vida está neles, non porque eles sellan seres vivos. O sea, a vida é universal e a vida non morre, a vida é infinita, a vida é un misterio, a vida ten un aspecto inmanifestado que é o verdadeiro aspecto de él, non o manifestado. A un autor que chamase Shankaracharya, que é un grande filósofo e místico do século, segundo as persoas das propias escolas antigas, do século IV a.C., que él escribió sendo moito joven un libro que chamase Os 1000 nomes de Vishnu. Eses 1000 nomes é unha forma literaria, mística, filosófica, que en sánscrito é Sahasranama, 1000 nomes, e que cando se quere explicar os epítetos de un deus é unha especie como de, te voy a explicar o que é o deus, e abren un leque e aí aparecen todos os nomes, que por eso son 108, por eso en 1008, 1021, rara vez 1000 exactos, mas en torno a 1000. Entón, en 1000 nomes se explican moitas coisas, claro, há moitos epítetos. E ele explica, Shankaracharya, os 1000 nomes deste deus, o deus conservador da vida, Vishnu, e de un fragmento que aparece no Mahabharata, que aparecen ditos os 1000, cando Bhishma está deitado na cama de flechas, porque está esperando o momento da súa morte, comeza a facer un himno a Vishnu, e diz os 1000 nomes, un após outro. Entón chega a Shankaracharya, parece que tiña 13 ou 14 anos cando fez este libro, pero menos na versión que li,
e começou a explicar palabra a palabra. E no fondo, quando está a explicar os 1000 nomes de Vishnu, está a explicar os 1000 nomes da vida universal, con lo cual é un tratado filosófico profundísimo, porque se non estivéssemos que por nomes a vida, epítetos a vida, o que é a vida, pois nos teríamos dificultades. É grande, claro, grande de todo. Pensando en termos filosóficos un pouco esotéricos, non a vida só na Terra, a vida universal. Todo aquilo que se move, en certo modo, está dentro da vida universal. É grande, é penetrante, transforma, é un misterio, é o ser dos seres, o sea, a vida universal con mayúsculas. Pois ben, Vishnu é o preferido de moitas das escolas da India antigas e nesta cena é o rei da cena. O sea, aparece un momento onde un sabio que é Durvasa é un dos rishis, se considera un dos sabios que Blavatsky asocia, creo lembrar, a estrela ao polo norte, a estrela polar verdadera, non a estrela polar de agora que está a Terra asinalada, sino a que sería a estrela polar verdadera. En un momento determinado sente o frenesí de devoção e recibe unha guirlanda, en portugués hai moito semellante en portugués, unha guirlanda de flores de unha deusa que eran as flores que producían a de éxtasis de devoção, e nese éxtasis de devoção entrega a Indra, que é o rei dos deuses, na versión antiga dos Vedas, entrega a un elefante branco, que se chamase Airavata, vamos a ver depois, e entrega esa guirlanda a Indra, o rei dos deuses, que va con todo o seu cortexo, pois pega esa guirlanda, que se outro a lanza, e a pon sobre a cabeza do elefante branco. O elefante branco, que estaba medio bébedo do cheiro, do perfume tan embriagador que tiña a guirlanda, agarra a guirlanda, fica o cheiro, como non era nada para comer, e tamén, en fin, non son seres, o perfume o deixa inebriado, e lanza no xao, desgracia, lanza o xao a guirlanda entregada por Durvasa. Durvasa era un sabio demasiado poderoso e nada compasivo, nada misericordioso, nada amable, bastante recto, que diz: que estás a facer, oh Deus? Estás a rejeitar de forma descortés unha guirlanda que eu te ofrecí. Tú non te das conta que non soy un simples brahman, soy moito máis do que un brahman, porque resulta que Durvasa leva en sí parte do fogo do Deus Shiva, o sea, que como unha parte de Shiva, outro grande Deus importante, encarnado. E entón lanza unha maldición sobre Indra. E hago unha maldisoa, e nesa maldição diz que perde o seu poder, perde o seu vigor, perde a capacidade de soster o universo, porque ele é o rei do mundo, o rei do universo. E claro, a partir desse momento comeza a desgracia, comeza a ficar todo desordenado, os deuses, todos os deuses que están, que dependen de Indra, comezan a ficar sin a súa vida, sin o seu vigor, sin a súa... E a natureza entera entra en crisis, en quebra, como para... E comenzan a revelarse os antideuses, que son os asuras, os titanes. Se revelan, porque no momento que falta ese vigor dos deuses, de forma natural, unha crisis de vontade de poder, como diría Nietzsche, pues aí aparecen e se revelan contra él, e claro, nesa crisis van todos a pedir ayuda a quién? A Vishnu. Vishnu, cuando a crisis, é o deus a quien se pide ayuda. E piden ayuda e dice: que podemos facer? Os deuses perderon a súa vida, a súa energía, o mundo entero está a ruir, porque se confunden todos os degraus do ser, e a maldición já está feita. Entón ele diz máis ou menos que é necesario batir o océano de leite para obter o Amrita, o elixir de inmortalidade, Amrita, non morte, o elixir de vida eterna, o elixir de inmortalidade, para poder continuar e renovarse nele. E que, por outro lado, só poden obter eso si peden ayuda aos titanes, asuras ou daitias. Son tres nomes que reciben. Titanes sería unha tradução, o nome original sería asuras ou daitias. Os daitias son os fillos de Diti. Diti representa un pouco, en certa xave, a morte. A razón de Dite con a morte, o facto de morrer. E os
y los deuses, los devas, son fillos de Aditi. Vean, Diti, Aditi. Aditi representa o espacio, o seu, o ilimitado. Os Aditya son los fillos, son los deuses más altos dentro da religión védica, nos vamos a máis antiga. Entón, os fillos de Diti son os Daityas. Esos Daityas aparecen sempre con formas monstruosas, como se ve lá, con presas, con forma barbárica de muchas cores diferentes y en actitudes posesivas. No son inmortais, mas cuasi. Y lo que quieren a todo preso es conseguir ser inmortais. Quieren de cualquier manera ser inmortais. Representan, dentro del ser humano, representaría su egoísmo más brutal, más poderoso. O sea, aquello casi como de divino egoísta que hay en nos, o sea, de poderoso egoísta que hay en nos, que como si fuese un genio que vive dentro de nos. Y más, Vishnu dice, no podéis luchar contra ellos. Y los dioses dicen, no van a ficar con o Amrita también, sería una desgracia, o sea, porque o único que diferencia, o sabe que diferencia entre los deuses y los titanes es que eles morren, y tienen mucho deseo de vivir eternamente y ser los primeros, the first, the boss y the one. Es decir, the first, the boss y the one é a típica voz dos Daityas dentro do ser humano. Querer ser o primeiro, o máis forte, o non deber nada a ninguén e estar sempre encima de todos os seres ordenando como un tirano. Pois ben, os deuses que representan a armonía universal, representan pues eso, a delicadeza, as leis da natureza, dicen que como van a facer inmortais, que non poden ter acceso a ese licor de inmortalidad o de ninguna manera os asuras. É como se nós, seres humanos, tuviésemos acceso agora a inmortalidade. Imaginei o desastre. Se a Terra está como está agora, imaginan que nós tivéssemos esa capacidade de non morrer e ser sempre joves, mas sino espíritu jove, o sea, con o egoísmo que se va facendo cada vez máis amargo con os anos. Un desastre completo. E Vishnu dice, no se preocupen, ya me encargaré de que les no teñan acceso ao licor de inmortalidade, mas eles ten que facer con voses, ten que facer juntos, só se facen juntos van a obter ese licor de inmortalidade. E se ponen juntos, pues a batir o océano de leite, ten que pegar unha montaña, que é a montaña Mondadara, que aparece gigantesca tanto para cima como para baixo, que ten árboles con propiedades especiais e propiedades alquímicas especiais e terras e metais, todo ese, tanto na parte que está por cima da agua como na parte que está por debaixo da agua, que é muito grande, para facer unha especie como de buraco nas propias aguas do océano de leite e bater con unha especie como se fosse un pau para bater o leite para facer cuajada, para facer manteiga ou cuajada. Eso é o monte. Entón, ese monte ten que ser batido con a reña das serpentes e depois ten que ser sujeito, pois non o monte caería para baixo, na infinitud do océano de leite, ten que estar sujeito por unha gigantesca tartaruga. Esa gigantesca tartaruga é, nas versiones fenomenos posteriores, é un avatar de Vishnu, é o propio Vishnu convertido en un ser da natureza, un avatar. É o primeiro avatar de Vishnu, o avatar de Kurma, a tartaruga. Por outro lado, Vishnu está na tartaruga como avatar, Vishnu está no alto do monte Mandara, está no alto do monte. Vishnu está en varias personajes que aparece que son como sus proyectores dentro dos devas y até entre os asuras. Vishnu está na energía e na vida que corre a través da serpente Ananta e está no vigor que infunde aos deuses para bater o océano de leite, porque despois de cientos de anos se cansaron de bater o océano de leite e eles tenen que infundir ese vigor de novo, o sea, que está en todas partes. Está na parte alta reinando, na parte baixa sostendo, na propia serpente que está a ser pulsada e nos propios devas e en alguna asura para mover o océano de leite. O sea que se faz enrasado gracias a él y enrasado con él directamente. Vamos a ver un vídeo muy divertido, muy curto, son 5 minutos más o menos. Esto para los indianos sería
una berrasada en plan cómica, divertida, de un mito tan importante. Ben, ele proprio fixeron un film que chamase Das Avatar. Ese film é unha maravilla, chamase Os 10 Avatares de Vishnu. Das Avatar, os 10 avatares de Vishnu. O sea, as 10 formas que asume o Deus conservador da vida para manter a vida universal na creación, o sea, para que a vida continúe o seu camiño en medio de grandes crisis provocadas pues por grandes maldiciones generalmente, por grandes personajes titanes que de repente desafían y violentan a orden universal. Creo que pasa muchas veces con los titanes cuando asumen demasiado poder. वरन नए युग के स्वर्णीय भविष्य का प्रवेश द्वार भी खोल दिया। पृथ्वी लोक पर जनजीवन सुचारू रूप में चलता रहता है तो स्वर्ग लोक में भी शांति, प्रसन्नता और खुशहाली छाई रहती है। लेकिन आकाश पे छाए घने बादल किस ओर संकेत कर रहे हैं? स्वर्गलोक में कल तक तो सब ठीक था, शांति, समृद्धि, आनंद, किंतु आज किस असुर की कुदृष्टि है ये किसी की कुदृष्टि नहीं सुंदरी, श्राप है दुर्वासा ऋषि का। किंतु ऐसा क्यों किया उन्होंने? हुआ ये कि ऋषिवर ने बड़े स्नेह से इंद्रदेव को एक पुष्पमाला भेंट की। वो ठहरे इंद्रदेव, अहंकार वश वो पुष्पमाला उन्होंने ऐरावत को दे दी। ऐरावत भी कुछ कम नहीं, उसने वो पुष्पमाला पांव तले रौंद डाली। अब यदि इंद्र देवों के देव हैं, तो ऋषि दुर्वासा का क्रोध भी तीनों लोकों में विख्यात है। मैं आपको और आपके अन्य देवताओं को श्राप देता हूँ कि आपकी समृद्धि नष्ट हो जाएगी। बस दे डाला श्राप, हो गया सब कुछ नष्ट। नहीं नहीं, ये तो अनर्थ हो गया। मुनिवर, शीघ्र ही कुछ उपाय कीजिए ना। सुंदरी, तुम मेरे पीछे क्यों पड़ी हो? जो भी करना है भगवान विष्णु करेंगे, मैं क्या कर सकता हूँ? दुर्वासा ऋषि का श्राप तो मैं भी नहीं फेर सकता। तब क्या यही हमारी नियति होगी? पराजित, दुर्बल, अशक्त? क्या मैं ऐसा होने दूंगा? नहीं, आप लोगों को सागर मंथन करना होगा। इसके परिणाम स्वरूप जो भी योग्य निधियां प्राप्त होंगी, उनसे ही स्वर्ग लोक की खोई हुई मर्यादा का उद्धार होगा। सागर मंथन से अमृतपान करने के उपरांत आप फिर से शक्तिशाली, संपन्न और सम्माननीय हो जाओगे। किंतु इस अभियान के लिए आपको असुरों की सहायता लेनी होगी। असुर? असुर से सहायता? मैं देवों का देव इंद्र शत्रु से सहायता मांगू? अपने अहंकार नामक पशु को वश में न रख पाने का दंड है ये। फिर भी मैं आप लोगों की सहायता करूंगा। हमें क्या करना होगा प्रभु? असुरों को इस बात का लालच देना होगा कि अमृतपान में वो आपके साथ सहभागी होंगे। वो मान जाएंगे, किंतु ध्यान रहे, अमृतपान से पहले किसी भी स्थिति में आप उनसे युद्ध नहीं करेंगे। जाइए, सागर मंथन के लिए मंद्र पर्वत को मथनी और सर्पराज वासुकी को रस्सी के रूप में उपयोग कीजिए। भगवान विष्णु ने एक विशाल काय कुर्मा यानी कछुए के रूप में अवतार लिया, ताकि कछुए की विशाल और सपाट पीठ पे मंद पर्वत को ठोस और स्थिर आधार मिले।
सारे कृपया पारे पाही मुरारे। नारद मुनि, सागर से यह क्या निकल रहा है? हलाहल यानी विष। विष? तब तो देव मर जाएंगे। प्रभु, इससे पहले कि ये हलाहल हमारे प्राण ले ले, हमें बचाइए। भयभीत ना हो, भगवान शिव से प्रार्थना कीजिए। केवल वो ही ये विष पीकर आपकी सहायता कर सकते हैं। माता लक्ष्मी, स्वर्ग लोक में आकर फिर से निवास कीजिए। फिर से स्वर्ग लोक धन धान्य से संपन्न हो जाए। कृपा कीजिए माँ। यदि आप लोग चाहते हैं कि मैं सदा स्वर्ग लोक में रहूं, तो मैं भगवान विष्णुदेव की पत्नी के रूप में ही रहूंगी। हे भगवान, हमें इस विपदा से उभारिए। देवी, मैं तुम्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकारता हूँ। को स्वर्ग लोक के लिए रख लेता हूँ। रख लो, इनमें हमारी कोई रुचि नहीं है। हमें तो अमृत की प्रतीक्षा है। छीन लो इसे, देवताओं के हाथों में न जाने पाए। अमृत हमारा है। मैं पीऊंगा। नहीं, मैं पीऊंगा। नहीं, अमृत मैं पीऊंगा। ये मेरा है। मैंने कहा ना, मैं पीऊंगा। नहीं, मेरा है अमृत। अमृत को असुरों से बचाओ, इस पर हमारा अधिकार है, अन्यथा हम अमृत पान से वंचित रह जाएंगे। भूल गए भगवान विष्णु के आदेश को? नहीं, मैं पीऊंगा। नहीं, अमृत मैं पीऊंगा। इस प्रकार लड़ने से क्या लाभ? अमृत तो सबके लिए है ना? आप कहें तो मैं आप सब में समान रूप से वितरित कर दूं। आप सबको अमृत पान कराकर मुझे बड़ी प्रसन्नता होगी। सुंदरी, तुम्हारे सुंदर हाथों से अमृत पान करके अमृत का आनंद ही कुछ और होगा। रुको, पहले देवों को तो पिला दूं। वाह, क्या मोहिनी सूरत है। हाय हाय, इसकी हंसी तो हमें मार डालेगी। हाँ, अरे अमृत भी नहीं बचा पाएगा। गजगामिनी
आंखों को मिला, एक प्याला तो हमें दिला। हर तरफ है बस नशा नशा, झूमती है हर दिशा दिशा। सूरज सी तू चमके है, चांद की तुझको बिंदी है। सूरज सी तू चमके है, चांद की तुझको बिंदी है। बातों में है तेरी रागिनी। ओ मोहिनी, ओ कामिनी, ओ मोहिनी, Vamos a hacer una explicación un poco filosófica y aquí un poco esotérica, siguiendo un poco los ensinamientos de Blavatsky en la doctrina secreta. Un dos significados de do nacimiento de Venus, porque piensen que o nacimiento de Venus na mitología grega é muito semelhante. Venus, ou Afrodita, nace da espuma do mar, o sea, como si fuese o batimento do océano de leite. Y cuando ela nace, pues há toda una serie de flores que enchen a natureza y ventos. O sea, hay una mudanza importante en la naturaleza. Voy a explicar lo que dicen las tradiciones esotéricas sobre esto y después con eso vamos a intentar discernir un poco los elementos do mito. O que ciertas tradiciones esotéricas dicen, y que fue referido por Blavatsky, ainda que algunas indicaciones que él no dio, algunas de ellas fueron dadas por el fundador de Nova Acrópole, en ensinamientos más directos a sus discípulos. Él le decía que en estas tradiciones se explicaba en qué manera o surgimiento da conciencia para a humanidade, o sea, a humanidade nestas versões, que son as mesmas versões que aparecen en textos budistas do Kalachakra, por exemplo, a primeira humanidade eran gigantes, eran primero formas como entelequia gigantes, despois como gigantes, o sea, unha origen que non ven do macaco. A origen nestas tradições budistas ou do Kalachakra ou da existencia do Xian non é exactamente así. Entón, parece o que dicen esas tradições é que nun momento determinado o ser humano recibe a conciencia mental. O sea, é como o que depois va a ser expresado no mito de Prometeo, a un cuadro lá, que o Prometeo precisamente se ve como un ser humano está a recibir o fogo mental, como está a recibir o fogo mental que o torna semellante a un deus, o sea, faz semellante a un deus. E antes vivían nas trevas, porque ainda que vían, non podían ver de verdade. O sea, non eran conscientes de aquilo que vivían. Entón, ese momento onde a humanidade na Terra recibe como un fogo mental, se explica que ese fogo mental ven de alguma maneira, e non pensen en protocoladores, por favor, sino que ven como unha operación da natureza, nos planos máis subtis, ven asociado ao planeta Venus. O sea, que do Venus sairía como un fogo mental. Venus sería manas e a Terra sería camamanas, o sea, mente superior e mente de desello. E, en certo modo, cuando a humanidade e a Terra, porque a humanidade sería a flor evolutiva máis elevada da Terra, sería a flor da Terra. Cuando a natureza faz que o ser humano seja consciente, a natureza, asociado a Venus, precisamente, gracias ao ser humano, a natureza tórnase consciente dela propia. Pensen lo siguiente: a natureza non é consciente de si, sino a través do ser humano, porque o ser humano é o único que é consciente dela no sentido íntimo da palabra. Mas o ser humano é a natureza, o sea que o ser humano é a parte da natureza en que a natureza se torna consciente dela propia. Ben, ese momento, segundo estas tradicións esotéricas, existiría en todos os lugares onde este a vida universal. A un momento onde se llera unha ponte entre as forzas elementais titánicas propias dos elementos e as almas no seu mundo celeste dispostas a encarnar conscientemente nesa materia. É como dizer, como se hubiese dúas serpentes, unha serpente ou dois círculos serpentes. Un é o círculo serpente que morde a súa cauda en estridencia, así, como dice, que é a luz astral,
que o ser humano, a natureza no seu reino animal, a forzas titánicas dos elementos que aínda non encontraron a súa armonía, e de repente há un momento de armonía entre a terra e o céu. Ese momento de armonía é feito a través de unha ponte, que é unha ponte mental, unha ponte de fogo mental ou de consciencia mental. Nese momento se armoniza o reino das almas e o reino da materia. É como dizer, há dois procesos simultáneos ao mesmo tempo. Há un proceso de descida das consciencias divinas, o sea, das unidades divinas, dos jivas, ¿no?, que dicen na India, por exemplo, un proceso de descida, e hai un proceso de subida que ven de unha serpente de eternidade, Anantasesa, a un proceso de descida, e depois a un proceso de subida dos elementos que se van conformando e van sendo cada vez máis complexos, cada vez máis organizados, cada vez máis estructurados, cada vez máis, e chega un momento onde se pode facer unha ponte entre o mundo celeste e o mundo terrestre. O mundo terrestre ou da natureza é un mundo de forzas desatadas, de elementos. Esos son os asuras, os daitias, os titáns. Na mitoloxía indiana, os daitias son tamén os gigantes. Entón, porque este fogo mental se entregou á humanidade dentro destas tradições un momento en que a humanidade tiña corpos gigantes, como aparecen os gigantes prácticamente en todas as religións ou civilizacións como antecedentes do ser humano actual. En ese momento se recibió a conciencia, y esa conciencia está asociada ao planeta Venus e a deusa do amor. O sea, a deusa do amor, o planeta Venus, que en las diferentes religións é a deusa do amor. É curioso porque tamén na India a deusa do amor é o planeta Venus, e a deusa Venus, a estrela bella, ¿no?, que é chamada. Entón, nos 1000 nomes de Lakshmi aparecen moitas referencias neses 1000 nomes a que ela é a alma de Venus, que é o duplo luminoso da Terra. Entón, Lakshmi, ou a deusa do amor, o Venus, representa o nacimento de Venus representa ese momento. Entón, o que dicen as tradicións esotéricas é que a Terra se cubrió entera de flores no mesmo momento en que a espuma do mar se tornou branca e no mesmo momento que o ser humano, que era un animal, era un gigante sin autoconciencia, recibió un fogo mental para comenzar un proceso de autoconocimiento. Que ese momento foi o mesmo. Ese momento de adesida do fogo mental. Por eso, na Grecia, depois na Roma, na tradición mitológica grega, curiosamente, cando Venus aparece, toda a terra se cubre de flores e ela nace da espuma branca do mar. Mas antes non había mar, claro que había mar, mas a espuma non necesariamente era branca. Que sea branca depende de elementos químicos e de constitución moito especial, e para que sea branca ten que haber unha constitución moito especial. Entón, esa espuma branca, batir o océano de leite, vean, batir o océano de leite, a espuma branca, todo a terra inundada de flores, o sea, que comeza a reprodução sexuada da natureza, como que antes a reprodução non era sexuada. O sea, as flores indican a reprodução sexuada da natureza. Pero temos varios elementos comuns, que o despertar do desejo, o despertar do sexo, o despertar da consciencia mental, o proceso pelo cual as almas entran na manifestación antes que estaban no seu propio mundo celestial e non eran conscientes da materia, mas e por outro lado, na materia, na Terra existían poderosas forzas, elementos titánicos que estaban creando as condições para a vida consciente. O sea, como si en todos os lugares onde exista a vida universal habrá un momento onde se están a dar os pasos para que se lleve vida consciente. Esa é, na Terra, esa é a forma humana. En cualquier lugar sería de cualquier forma imposible ni de imaginar para nada. Pueden ser en otras dimensiones da natureza. Entonces, ese era un ensinamento moito esotérico e que era velado a través da alegoría. Ese ser velado era pues con todos os tesoros, os 14 ratnas que surgen do batir do océano de leite, que representan, en certo modo, o otorgar o fogo mental, o sea, como desperta o fogo mental na alma humana, que permite apreciar a beleza. O sea, porque o ser humano, desde que desperta a súa conciencia, ten sensibilidade estética, que é unha das coisas que o faz evoluir, sensibilidade moral, sensibilidade estética. Nos non imaginamos, ainda que por veces a ten por instinto, mas nos non imaginamos os animais
con delicadeza estética, ainda que por se facen cousas maravillosas, os gatos cuando pintan, facen, vamos, hai gente que compra cuadros pintados pelos gatos. Mas non a sensibilidade, unha cousa é facer as cousas belas, e a natureza sempre bela de alguma maneira, e outra cousa é ter sensibilidade estética, que é a sensibilidade da alma, o sea, a alma desperta ten sensibilidade estética, o sea, sensibilidade diante da beleza. Pois, isto é o que é representado e é moito importante, é unha cena, é un momento moito importante na natureza. Claro, todo aquilo que sucedió na historia do ser humano, en certo modo, sucede dentro dele. Todo o que sucedió na Terra, en certo modo, sucede dentro dele. O sea, dentro de nós están os titanes, están os deuses, está Vishnu, un dos nomes de Vishnu ten que ver con o facto de que o ser humano Narayana, o ser humano conquiste a súa existencia. O sea, o nome Narayana, un dos significados etimológicos é que o ser humano, o Nara é o ser humano, conquiste a súa existencia. O sea, é aquilo que permite que o ser humano sella ele, o sea, sella un arquetipo encarnado, un deus encarnado, como diría Platón. O sea, un herói, un fillo dos deuses. Todos os seres humanos somos un deus que ficou prisionero dentro da mitología ou da filosofía platónica, que ficou prisionero na existencia, e claro, e experimenta esas ataduras e esas forzas titánicas dentro del e todos os elementos, pues, que están dentro da escena. Vamos a analizar entón algúns dos elementos que aparecen, seguindo esta tónica, algúns dos elementos que aparecen no batir do Océano de Leite. Primeiro, Vishnu é a alma de todo. O sea, está como tartaruga sullitando. A tartaruga é símbolo da terra. O sea, a tartaruga é a terra girando no espazo. Porque isto sucede nun momento X. E é posible até que a maldição de Durvasa teña que ver con algo asociado á inclinación da terra. O sea, en algún momento sucedió algo, como dicen os textos bíblicos, que o dragón do Apocalipsis barrió do céu a terceira parte das estrelas do céu, non sei se lembran, ficou un terzo, non sei, barrió un terzo, ficou un terzo. É como dizer, algo sucedió na terra, unha mudanza de iso, porque Durvasa está asociado á estrela polar, e é unha maldição, todo rue, a natureza rue, mas nese momento se va a dar algo importante, que é ese degrau dentro da historia da humanidade e da terra, en que se pasa a unha nova dimensão. Nesa nova dimensão aparece a mente, conciencia, para toda a natureza a través dos seres humanos. Então vamos a ver algúns dos elementos que aparecen cá e a relación que ten precisamente con iso. Por exemplo, temos armas dos deuses, aparecen armas dos deuses, aparece, o máis importante, aparece Lakshmi, o sea, aparece a deusa do amor, que tamén a deusa que está asociada á estrela Venus. Aparece ela e nace da espuma, do batimento do Océano de Leite. Outra cosa importante que geralmente non se fala é que o Océano de Leite non é cualquier océano, há toda unha serie de océanos asociada a unha serie de terras, en número de 7, e o Océano de Leite é o quinto, o sea, já está outra vez o quinto elemento, asociado con o quinto elemento, con Manas, con a mente superior. De facto, cando Vishnu está deitado na serpente Anantasexa, Vishnu nunha chave representa a vida universal, o alma do mundo, ou a alma da humanidade, mas a alma de todo na realidade. Cando está deitado na serpente Anantasexa, está sobre unha sustancia leitosa, e ese é o Océano de Leite. O océano que se va a batir é o Océano de Leite, non outros océanos, há outros océanos. E o Océano de Leite é o quinto, que tamén o número 5 ten importancia asociada a Venus precisamente. Entón, aparece o elixir de inmortalidade, porque no momento en que os deuses se vinculan á natureza, e se vinculan, os deuses son as mónadas humanas, o sea, os elementos divinos do ser humano. Cando o deus que há dentro de nós, ou a chama divina que há en nós, se asocia á natureza, e esa conciencia desperta, a conciencia pode ser consciente, disculpen a redundancia, de que é inmortal. O sea, si aquello que divino nos toma conciencia en nos y devora completamente todo tipo de dúbidas, incertezas, paisóis, etcétera, etcétera, o que restaría ser una llama divina, eterna e inmortal. O sea, si aparte de llama divina vencese todas as dificultades que ten, fica, a morte non existe, como dice Pablo de Tarso, ¿no? Aquel que viva o misterio de Cristo, para él a morte non existe. Onde está a morte o tu ferrón? Dice, eu superé a morte. O
Superar a morte é por ser conscientemente inmortal, porque todo o que existe é inmortal. Non há nada que morra, todo unha transformación. Mas ter conciencia desa inmortalidade, eso sería propio das almas que se conquistaron a sí mesmas, e iso pode ser a través da conciencia, o sea, o desenvolvimento da conciencia e percorrer os camiños da conciencia. Por eso, o elixir de inmortalidade queren todos. E, en certo modo, para fabricar ese elixir de inmortalidade é necesario a concurrencia dos asuras e dos, o sea, os titanes, os daitias e os devas, os deuses. Porque non se pode conquistar esa conciencia inmortal sino a luta interior. O sea, en certo modo, esa serpente Anantasesa, o Vasuki, representa a propia corda interior do ser humano, o sea, a propia natureza do ser humano como unha corda entensao entre un mundo superior e un mundo inferior. Só desatensao pode nacer a conquista da inmortalidade, só. Por eso ten que ayudar os asuras, ten que estar presentes. Aquelo que é divino no ser humano non tería conciencia de sí na natureza, na terra, estaría no seu propio mundo, mas na natureza, na terra, só pode ser a través da luta o da tensão gerada con os elementos titánicos da natureza titánica. Esa é unha idea moi importante. E é curioso porque os daitias ou os asuras están perto da cabeza, están a ver, están cá, nesta parte de cá son os asuras, que están na parte de la son os devas. E sobre eso, pues, nos propios textos dicen que os asuras, que no fondo son egoístas, o sea, quieren obter ese poder de forma egoísta y no nos importarían de elevar a terra entera, destrozar a natureza entera una crisis, pues reciben o veneno que sae da serpente en forma de nubes. Esas nubes eles respiran como veneno, mas esas nubes secan depois aos deuses e cae unha xuva que refresca aos deuses. É unha idea moi interesante. O sea, aquilo que é veneno para o que é máis pessoal, aquilo que nos faz sufrir quizás máis no camiño da perfección, é quizás o que máis alegra, faz descansar aquilo que é divino en nos. É unha idea interesante. O sea, además está diseñada esa especie de veneno convertido en vapor, que despois se va a convertir en xuva para os devas. O sea, o elixir de inmortalidade é lo máis importante. Despois está o médico que eleva o elixir de inmortalidade. Chamase Dandawari ou algo así. Dandawari creo que é, o Danwari. Que ele aparece, é o médico dos deuses. Vamos a ver depois imagens, é o médico dos deuses que porta o cáliz onde está o elixir de inmortalidade. Más elementos importantes dentro de estas joyas. Nace a vaca Surabi o Camadeno. É unha vaca que é mitológica, que significa aquela que otorga todos os desexos. Ten historias mitológicas moi divertidas, no Ramayana, por exemplo, aparecen, onde un sabio, unha seta, está na floresta a facer meditações e chega un rei con todo o seu exército e ele ofrece pues, un banquete a todo o exército entero, que eran 30.000 o 40.000 soldados, con todos os elementos para comer, para beber, con toda a comida, con toda el sozinho. E o rei pregunta, como conseguiste facer eso? É que tiene unha vaca mágica. Esa vaca é a vaca Camadeno, que é aquela que otorga, deno de otorgar, cama os desexos, aquela que otorga todos os desexos. Esa vaca Camadeno nace no batir do océano de leite. Esa vaca Camadeno quizás debe ter varios significados. Nun deles debe representar a luz espiritual como unha vaca de abundancia que alimenta a alma desde que a alma ten conciencia de sí. Unha especie de duplo luminoso que o alimenta. Pense que as tradicións artúricas son semellantes. O grial alimenta aos seus eleitos. O sea, aqueles que están protegidos pela gracia do grial non necesitan comer, non necesitan dormir, non necesitan... E, curiosamente, a cena é moito semellante. Cando se faz un banquete, a primeira que aparece o grial, aparece no castelo do rei Artur, e de repente o grial faz que cada un coma e beba o que quera. O sea, converte en comida e en bebida aquilo que a xente quere comer nese mismo momento. O sea, que representa exactamente o mesmo. Ben, esa Camadeno o Surabi. Despois aparece o elefante de Indra, que é Airavata.
tipo elefante blanco con 2 cornos, que, ben, saber o significado, mas en todo caso está asociado á realeza de alguma maneira. Aparece o cabalo branco, no quiero decir mal, no, es nuestra práctica. Un cabalo de 7 cabezas asociadas a 7 cores, y da boca saen a diferentes cores do arco iris. Que chámase Usais Rabas, que como un Pegaso do entusiasmo, sería o arquetipo de todos os cabalos. Un cabalo branco con 7 bocas de luz de arco iris. Surge Varuni. Varuni se va a convertir na consorte de Varuna, o deus das aguas, o deus do mar. Mas Varuni representa y significa eso a embriaguez mística. O sea, o fogo interior, conciencia, nos otorga a posibilidad de ser reis de nos propios. Por elefante, Airavata. Nos otorga a posibilidad de con a conciencia viajar por todos os mundos e todas as esferas no noso mundo interior, e os sabios que desenvolven esa conciencia máis e máis en todos os planos de conciencia viajan. É o cabalo das 7 cabezas, con as 7 luces. Otorga a capacidad de crear con o pensamento, porque no mundo interior nos creamos con o pensamento. Cada uno vive aquilo que quiere vivir, non é só crear con o pensamento. Como diría un propagandista, a persoa que está no inferno e cree que está no ceo, está no ceo. E viceversa, a persoa que está no ceo e cree que está no inferno. O sea, na realidad, nos creamos con a mente todo o que nos alimenta. É como unha vaca que nos otorga os desexos. Claro, tamén os desexos para envenenarnos, para destruirnos, para... etcétera, etcétera. Até quizás esteja encuberto o poder do yogi, do Kriya Shakti, que é a capacidade de crear con o pensamento. O sea, en que medida o pensamento non só no mundo íntimo e da conciencia, sino até no mundo objetivo se podría cristalizar segundo as formas daquilo que se pensa, que é un dos poderes asociados aos yogis, o poder de Kriya Shakti. Entón, Varuni representa, que surge tamén, Varuni representa a embriaguez mística, é chamada a deusa dos ollos voltos para os seus, aos ollos dobrados. Eso significa que ese poder da conciencia ben dirigido nos otorgaría estar sempre, no bon sentido da palabra, nas nubes. O sea, imaginen que tivéssemos que pasar circunstancias extremamente dolorosas, dificultades, tal, mas non podísemos facer nada con iso. Poder ter ese poder de dizer, muito ben, non posso facer nada, non posso alterar nada, non ten sentido que sufren necesariamente, porque ya que sufrir, ya estoy na situación que estoy, me voy ás nubes. O poder da conciencia, pues como sucede muchas veces en la vida, no sé, un Wagner compuso Lohengrin estando en la cárcel, y dice que fueron los momentos más felices de su vida, en la cárcel compondo Lohengrin. O Miguel de Cervantes compuso, creo que fue a segunda parte, de su Don Quijote. O sea, si una situación miserable, más a embriaguez creativa, a embriaguez do espíritu, que domina a materia, o permite estar donde quiere estar. Estar en un mundo de ideas, en un mundo de creaciones artísticas. Después aparece tamén aparece o fogo espiritual. É un momento do nacimiento do fogo espiritual, evidentemente. Aparece a lúa, ese é un misterio. Aparece tanto Chandra, que é a deusa lúa, como... e depois Soma, que está asociado á lúa, mas que aparece tamén como un alimento de inmortalidade. Aparecen os dois. E Chandra, a lúa, entra dentro de Shiva como si fuese o crescente lunar que va a pasar a estar como un dos os atributos de Shiva. Eso é un misterio importante. Aparece o arco de Vishnu, que despois va a ser o arco de Krishna, e va a ser o arco de Parasurama, os diferentes avataras de Vishnu, Suranga, creo que se chama así. Aparece... ya dixo, me digo dos deuses, e me faltan puntos, claro, mas... aparecen os apsaras tamén. As apsaras son como ninfas, almas ninfas, que como que nacen da espuma das aguas,
que no van a querer desposarse ni con deuses, ni con titanes, ni con asuras, e van a ficar parte do cortexo de Indra. O sea, no cortexo de Indra van a estar as apsaras que danzan, generalmente aparecen como ninfas que danzan, e van a estar os gandharvas, que son os músicos celestes. Pues as apsaras nacen directamente de ese elixir de inmortalidade. Há un erro, no libro, un erro meu, porque entreguei mal o texto, onde diz Rohini, que unha das esposas de Vishnu, encarnado, é Mohini con M. Há un erro da miña parte, non culpa de Arisao, ni culpa de cando escribí, e, bueno, ya, me di conta ahora. Importante, aparece tamén aparece o sono, porque cando as almas nos poderes alimentares da natureza non há descanso, están sempre activos, a natureza non deixa de estar en actividade. Nas almas tamén non há descanso, están na súa propia eternidade, no seu propio seu, mas cando conectas os dois, surge a necesidade de separarse os uns dos outros. O sea, é como dizer que a consciencia non pode ficar demasiado tempo na vigilia, en contacto con o mundo exterior, porque eso esgota completamente o ser humano. Entón, volta de novo a su mundo no sono. E o propio poder poden traballar sosiños e na presencia, que tamén é disruptiva, a presencia da consciencia. Vean, por exemplo, unha persoa cando está en vigilia, vean as respiracións como respiran. Pois cualquier estado emocional, cualquier coisa da vida que haya que apresurarse, cualquier noticia, cualquier conversa va alterando a nosa respiración. O sea, que o noso corpo está agitado, a propia continuidade de energía está sendo quebrada. En cuanto que estamos a dormir, outra vez unha respiración, o sea, se restablece a persoa. E por que surge esa ruptura desa continuidade de energía? Pela presao da consciencia humana. O sea, a presao da consciencia humana con todos os obstáculos, ou con todas as sombras, ou con todas as situacións na cual está implicado. Por exemplo, dar unha conferencia implica unha energía, eso cansa. Non é o mesmo dar unha conferencia que estar a dormir. O sea, eso está a exigir da persona, e vostedes para ouvir o mesmo. Entón, no fundo mas cando se faz a ponte entre as dois, surge o sono, porque é necesario o sono para poder superar eso. E surge tamén o infortunio, o sea, aparece Lakshmi, que é a deusa do amor e da fortuna, e tamén aparece como unha das ratnas o infortunio, porque precisamente se há fortuna tamén pode haber infortunio, eso estaría desequilibrada a natureza. O sea, se aparece unha luz que permite camiñar en dirección a ela, que permite dar a esperanza, que permite dar frutos, tesoros, tamén esa luz pode provocar sombras. A existencia da luz provoca sombras. E o propio veneno, há intérpretes do veneno que consume Shiva, que explican que na realidad o océano de leite representa o sello onde está a serpente Kundalini dentro de cada un de nós, a serpente Vasuki e a serpente Kundalini, a tensada corda é a actividade de Ida e Pingala, e que precisamente ese batir da corda é a actividade da consciencia interior até no corpo, no que sería kundalínico, o sea, un proceso kundalínico, o proceso de despertar de Deus dentro de uno da consciencia. Dentro dese sentido tamén aparece o infortunio, o sea, aparece a fortuna e aparece o infortunio. E ese veneno de Shiva se explica que cando a persoa desperta consciencia na súa vida, o sea, que de repente a consciencia emerge dunha especie como de automatismo no cual antes estaba, pues surge unha especie como de veneno que debemos consumir, eso dicen os textos, durante un tempo X para restablecer de novo a armonía e continuar esa caminhada. O sea que realmente o despertar da consciencia va asociado a beber un certo veneno que va a ser, ainda que só fose o veneno de comenzar a coñecerte como tú es, non como tú creías que eras, que eso é un bon veneno. O sea, hai gente que morre con eso, se versa así propio como é, e ese veneno ten que ser consumido pela parte en nós que representa a renovación, a transformación, a guerra interior para e depois se continúa sendo. Ben, vamos a ver algunas imágenes. Esta es una representación de Mohini.
aspecto adecuado. Ahí danzando, exhibiendo su belleza, ha seduzado a natureza. Se nós fôssemos capaces de não deixar-nos seduzir por esse aspecto da natureza, os titãs que há em nós quizás conseguiriam a imortalidade. Graças a Deus. Mas também os deuses têm que satisfazer-se com o elixir de imortalidade e não querer seguir os passos de Mohini. Porque Mohini está só para os titãs. Não está para enganar os deuses que não necessitam desses mayas. Não, muito feliz maya. Aqui se ve uma das formas do batido de São Deleite. O Monte Mandara, a tartaruga, Kurma, que Vishnu no alto da montaña. É curioso porque esta montaña tem sido representado curiosamente como un lotus, como si fuese un lotus en pedra, fechado que se va a abrir. Pois no fondo a apertura da consciencia, o despertar da consciencia humana e o camiño da consciencia está representado pelo facto de abrirse dun lotus. Aquí están os asuras, perto das cabezas da serpente, en cabezas de animais. Aquí está o médico dos deuses, a Camadeno, a vaca que otorga todos os desexos, o cabalo branco, que os rabas, e aquí deben ser as apsaras, pois aparece con asas de anjo, o elefante Airavata, de Indra, e aquí están deuses de un lado e de outro. A concha Panjanya, que é a concha de Vishnu, na batalla, a súa concha de guerra. Tamén aparece Kaustabu, creo que se chama así, Kaustabu, que é un pectoral de joias que leva Vishnu. Esta más completa. Narayan es Vishnu que está convertido en Mohini y que está dando, esto se puede ver más grande aquí, ¿ven? Mohini, aparece que se ve OP porque en los textos dice que un sabio se dio cuenta de que en la realidad os pés eran de hombre, ainda que o corpo era de mujer, os pés eran de hombre, y que os pés eran de Vishnu. Entonces cayó en reverencia no sé si eran los devas o los asuras. Evidentemente estos son los asuras y estos son los devas. Atención con la divisada entre asuras y devas, porque los asuras son anteriores a los devas. Y en realidad los devas son suras, es lo contrario de asura. Mas, como explica muy bien Blavatsky na Doctrina Secreta, no sentido original das escrituras, o sea, nos textos originais e no significado original, os bons son os asuras. Porque a palabra asura non é asura negada de sura, sino o significado original, iso explica Blavatsky e aparece en outros textos, non lo son Blavatsky, é asura, aquel que posee o asu, aquel que posee o poder, a energía divina pasando a través de él. Curiosamente, na religión persa, Asura, Asura Mazda é unha asura, e os maos son os devas. Os devs na religión iraniana son os maos e os bons son os asuras, curiosamente. En esta versión ya aparece claramente que isto ten cara de animais, etc, son os maos, e isto ten caras máis civilizadas. Aquí aparece Rahu. Rahu, a historia de Rahu e Ketu son a cabeza e a cauda do dragón dos eclipses. O sea, igual que na filosofía, igual que na astrología medieval, copiando evidentemente a esta máis antiga, que é moito máis antiga, aparece a cabeza e a cauda do dragón, que a cabeza e a cauda do dragón é onde a órbita Sol-Terra corta o plano da órbita Sol-Terra, corta o plano da órbita Lua-Terra. Esa liña é a liña dos eclipses. Se resulta que Sol, Terra, Lua están nesa liña, é cando se producen os eclipses, porque están no mismo plano, non basta que esteñan perto. Se pasa o Sol perto da Lua, mas pasa un pouco máis para cima, non é eclipse. Se pasa un pouco máis para baixo, non é eclipse, mas se pasa exactamente na liña, esa liña dos eclipses. A liña dos eclipses era chamada cabeza e cauda do dragón, era o no norte e o no sul do dragón dos eclipses.
o que faz Rahu é tentar recibir o elixir de inmortalidade, e por eso se põe ainda sendo un asura, se põe junto dos devas, dos deuses, mas se dá conta Vishnu e con o su disco, lanza o disco corta a cabeza, o corpo morto se converte en unha serpente, un dragón, e unas gotas de elixir de inmortalidade que chega a comer Rahu facen que sea eterno, está no seu eternamente. Entón, a cabeza está eternamente no seu, é un punto no espacio, na realidade, a cabeza do dragón, caput dragonis, e o corpo morto da serpente está tamén. E cando entran, cando se juntan no mismo plano, é cando Rahu pode comerse o sol en un eclipse. Está aquí representado. Aquí aparecen los deuses, aquí aparecen devas, que están a batir o océano derecha, aquí os asuras, aquí a montaña, na montaña están os apsaras tamén, que están lá, e aquí son diferentes escenas que aparecen, por exemplo, aquí ya están os devas con a energía nova, renovada, lutando contra os asuras, e aquí está Brahma, das 4 fases, Brahma con 4 fases, y Shiva, que están, pues no sé, está a pedir quizás Brahma a Shiva que se beba o veneno, y aquí están los elementos que aparecen. O fuego, que é o fogo espiritual, símbolo do fogo espiritual. A vaca Surabi, que é curioso, representada de forma muito semellante a, claro, isto já é época da India mogol, que é islámica, como se representa o vehículo de Maomé, cando Maomé faz a viaxe no seu e viaxa nunha noite a Meca, é representada de forma muito semellante a isto. Aquí aparece Lakshmi, con o seu loto rosa, vestida de vermello, ainda que en algúns textos diz claramente que saiu vestida de branco, as cores ten que ter importancia. O cabalo, aquí aparece con unha cabeza, mas ten 7 cabezas, os rabas, a Airavata, o elefante de Indra, aparecen, vamos a ver, este debe ser quizás, sí, este é o médico dos deuses. Este é unha árbore, Kalpavishasta, creo que se chama, Kalpavishasta ou Kalpavishasta. É unha árbore que otorga todo tipo de flores, non murxa nunca, e as súas flores son perpetuas, e Indra o leva para o seu selo. Bom, vamos a ver máis imagens. Isto é Mohini levando o elixir de inmortalidade, unha flor. O batir do océano de leite, isto é en Angkor Wat. Na parte dos asuras, o que dicen os textos é que este, o que eu li, que é Ravana, porque Ravana é un dos asuras, dos titanes máis poderosos, ¿no? Foi capaz de desafiar a todos os deuses e foi necesario que Vishnu encarnase como Rama para vencerlo. Só que o que me extraña é que Ravana aparece como que con 10 cabezas e aquí aparece con moitas máis de 10, ¿no? Porque tú contas todas aquí e acá e hai moitas máis de 10, ¿no? E aquí aparecen tamén aí se ven os apsaras, as ninfas celestiais. Y a serpente azul. Estas son varias escenas también de Angkor Wat, muy impresionantes. Aquí aparece Vishnu con su disco y con una espada, que es raro, mas que está ahí, está sobre el monte, está sostendo a tensão, de acuerdo. Devas a un lado e Asura porque ten presas animais e... Outra escena, do mismo... Este é un deva, están entre os devas, aparecen 4 figuras grandes
algunos dicen que Brahma, porque Brahma es representado con 4 fases y por veces una quinta no centro. Más otros dicen que Shiva en realidad, otros dicen que Vishnu. Más me inclino por decir que Brahma, o Brahma de 4 cabezas más central. Pues dentro 2 asuras, está con los asuras, otro asura gigante. Estos son los que se enfrentan con los dioses, no con los dioses, sino con los grandes dioses, o con las encarnaciones de Vishnu. Y a una, creo que esta o esta de arriba, una que aparece Hanuman, no, esta no, con cabeza de macaco, dentro de los que está con los devas. Esto es Rama, con o arco y otros de los elementos que aparecen, otras de las armas mágicas que aparecen, o arco saranga, o arco de Vishnu, que está portado por Rama, o de Ramayana. Esto es en el aeropuerto de cuando se llega a Camboya. ¿Alguien estuvo? ¿Tuviste este aeropuerto, esta escena? Qué impresionante. Tienen representado Samudra Mantana, un tamaño de personas normales, con culturas preciosas, que se ve toda representado a agua, a concha, que es de Vishnu, con dos ranas, las joyas, y aquí aparece Vishnu danzando, los asuras y los devas. Vamos a ver otra imagen más. Un detalle. Esta es una de las apsaras, una representación en cultura de una apsara. Son modelos de perfecta belleza. En arte chinés, en diferentes artes, en diferentes formas, atenobudismo, atenojainismo, aparecen representadas esas apsaras, cada una con sus propias iconografías. Aquí aparece con nacimiento de Brahma, de 4 cabezas, del ombligo de Vishnu, que está dictado sobre la serpiente Anantasesa, con sus atributos, que a concha, a flor en realidad, flor de lotus sería más de Lakshmi, y con su masa de guerra, que aparece también. Y esta sustancia leitosa es o mar de leite, precisamente. Este océano es océano de leite. Una muy bella representación da vaca, que todo el rato son de sello y do rabas y da árbol. Una representación con todos sus elementos, o arco, saranja, o cáliz de inmortalidad, Lakshmi, o caballo, los 7 cabezas, a vaca, o pectoral de joyas de Vishnu, o fuego, a concha, o Pankaya, o elefante Airavata, árbol Kalpavishara, todos con sus nombres además, o fuego, Alua, Chandra, fuego espiritual. Y este es el médico de los dioses. Esta representación muy bonita, la última, bellísima. Eso que mucha luz, una pena para poder disfrutar, porque esto es heredado de belleza. Aquí aparece Amonte Mandodara, aquí aparece Brahma, Vishnu, Shiva, Indra,
sabe que Indra porque tienen 100 hoyos, nuestro cuerpo tiene 100 hoyos, son 100 feridas que fez por ter desejos luminosos, por ninfas, e cada unha delas foi unha ferida, mas tamén representa os ollos da noite, porque un dos símbolos de Indra é o poder da mente divina na noite, ¿no? E os ollos serían como estrelas, ¿no? E Indra, yo non sei quién é que máis detrás, mas aparecen como máis grande, porque ya estamos en épocas posteriores. O hinduismo es una religión védica, Brahma, Vishnu, Shiva. Y aquí aparece pues todo mismo, ¿no? O elefante, o caballo, a árbore, a concha, a vaca Suravi, o camareno, o médico dos deuses, Mohini, Lakshmi, el sol do amor, Chandra, Lua y el elixir de inmortalidad. Bueno, todo eso está en este cuadro maravilloso que fue feito por François y nos ten permitido durante unha hora tentar viajar nos misterios dos símbolos que encerra, nos ensinamentos profundos da alma humana e profundos quizás na propia historia da natureza e que en certo modo sempre evocan o elixir de inmortalidade dentro de cada uno. Dentro de nós está o fogo, dentro de nós está a vaca que alimenta todos os desejos, dentro de nós está o camiño, sí, mas dentro de nós tamén están os titáns, as forzas desatadas da natureza, a necesidade de facer armonía e vencer esas forzas para poder crear esa armonía. Todo está dentro da alma humana e é necesario quizás a conciencia do filósofo para ir facendo ese camiño. Muito obrigado.